A verdade é que é un dos programas que a min particularmente pois máis me gusta, porque é donde se ve pois a implicación que tedes pois os mozos e as mozas, que dunha forma totalmente voluntaria e solidaria pois informades aos vosos compañeiros e compañeiras pois nos vosos ratos libres, sobre todos aqueles programas e iniciativas que a Xunta ou outras administracións pois fan en materia de xuventude. A verdade é que nos axudades moito, que nós temos unha dificultade bastante grande para chegar a toda a poboación xuvenil, que se enteren todos os mozos e mozas dos programas e das iniciativas que ponemos en marcha. Cando facedes vos aos vosos compañeiros, pois chega máis rápido e ademais convencedes moito máis. Queríamos contarvos que a nosa experiencia aquí no mundo dos correspondentes juvenis 2016. 3.0. Es una oportunidad, una gran oportunidad para los jóvenes de nuestra edad y también para difundir información sobre tu ciudad a través o de redes sociales. Y para aprender a manejar las nuevas tecnologías. ¿Convenceros de venir al proyecto? Pues no, yo creo que no hace falta convenceros, simplemente tenéis que probarlo. Si lo probáis, yo creo que os convence. Deberíais apuntaros porque se hacen cosas muy interesantes. Porque conoces a gente nueva. Sí. Y aprendes muchas cosas. Sí. Y es divertido. Es una experiencia muy divertida donde conoces a mucha gente y aparte tienes la oportunidad de para llegar a la gente con ciertas informaciones que te dan. Comer 3 veces al día, desayunar, comer, cenar. Y a la misma hora. Yo suelo hacer 5, pero bueno, cada vida está para vivirla. Dedicámonos a recoller e recopilar toda a información que nos pasaba a Xunta por correos. Chegamos ao tabuleiro de información de concursos, de becas, de actividades. Bueno, traballamos un pouco, logo fixemos un vídeo no que ensinamos, bueno, todo o que fixemos, un resumo de todo o traballo que fixemos. Y el hecho de transmitirles información a todos. Ten moitas axudas, becas. Aquí en Gandarío coñecemos bastante xente nova e é unha boa experiencia e é un bo recordo tamén. Fomos a Manzanedas. Tamén. Pero non había neve. Como os digo, es Impresionante. Impresionante. Impresionante..